Confederación Galega de Persoas con Discapacidade vai asignar o próximo martes, día 23 de setembro, ás 4 e media da tarde, nas instalacións de Cabes en Santiago, un convenio de colaboración con Santa Lucía Seguros en presenza da Conselleira de Traballo e Benestar Beatriz Mato. A través desta asignatura, Santa Lucía entregará a Organización 39.000 euros, unha contribución económica que vai ser destinada a un proxecto denominado Máis que Lecer, que permitirá que preto de 600 persoas con discapacidade poidan practicar deportes adaptados como son hipoterapia, ciclismo inclusivo, xornadas multideportivas entre centros que forman parte de Cogami, ademais de navegación a vela lixeira e a realización de bautismos de mar a bordo do veleiro adaptado Leion.